Neste vídeo explicarei que vai pasar no hospital, é dicir, as probas e os procedimentos polos que terá que pasar a vítima unha vez acuda ao hospital. As mostras que poden tomarse. Primeiro están as mostras para o estudo biolóxico, cuxo obxectivo é atopar vestixios biolóxicos da persoa ou persoas agresoras, co fin de identificalas. Estas mostras realízanse a través de hisopos e lavados e tomaránse a nivel xenital, anal e bucal. Por outro lado están as mostras para o estudo toxicolóxico. Estas tómanse cando existe sospeita de consumo de sustancias que pode ser voluntario ou non. Son mostras de sangue e ouriña, e o período de detección das sustancias depende de varios factores, como o tipo de mostra, é dicir, se son mostras de sangue ou de ouriña, e da sustancia consumida. Se se consumiu algunha sustancia voluntariamente, debe comunicarse. É moi importante entender que a persoa agredida pode acudir ao hospital interpoñendo denuncia con intención de poñela ou sen querer denunciar, xa que a recollida de evidencias de agresión non depende da presentación da denuncia. Unha vez obtido o consentimento informado por parte da víctima, comunícase a situación ao xuíz ou xuíza de garda, quen tomará a decisión de chamar a un médico ou médica forense para, se é necesario, realizar unha exploración e unha toma de mostras de interese legal. Nos casos nos que este profesional non este dispoñible, o persoal sanitario está autorizado para recoller mostras biolóxicas e outras evidencias. Nos casos nos que a víctima non poida manifestar o seu consentimento, ben por estar baixo sumisión química ou por outras circunstancias, haberá que esperar a que este en condicións de facelo. O exame físico no hospital. Este exame consiste nunha exploración completa para localizar e describir as características das lesións. O médico ou médica forense fotografiará as lesións obtendo anteriormente un consentimento informado da víctima, nunha inspección vulvovaxinal e anorrectal, en ocasións tacto e ou unha ecografía, e unha exploración anal e perianal nos casos nos que sexa necesario. O tempo para considerar recente unha agresión sexual era anteriormente de 72 horas, pero grazas aos avances científicos pódense detectar restos biolóxicos máis alá deste prazo. Polo que, a nivel de cervix, é dicir, o colo uterino, pódese ampliar este tempo ata 10 días. Existen unha serie de tomas que se realizan nos exames físicos. Estas dependen das particularidades da agresión sexual. Están as tomas bucais que se realizan ata 48 horas despois da agresión e se realizan con hisopos. As tomas vaxinais ata 10 días despois da agresión e se realizanse cun espéculo lubrificado con soro fisiolóxico. As tomas anorrectais ata 72 horas despois da agresión, as analíticas de sangue para detectar sífilis, hepatitis e VIH, test de embarazo na ouriña en persoas con posibilidades de quedar embarazadas, recollida de prendas e obxetos involucrados na agresión sexual, moi importante que sexa en bolsas de papel e por separado, e outras mostras a criterio da persoa forense. É importante entender que o tempo que se tarde en acudir ao hospital determina a recollida de probas, por iso existen unha serie de recomendacións. Nos casos de agresión con penetración vaxinal sen preservativo hai menos de 15 días, agresión con penetración anal sen preservativo hai menos de 72 horas
e contacto físico entre 10 e 15 días, é importante acudir inmediatamente ao hospital. Se non existe un contacto físico directo, é dicir, tocamentos por enriba da roupa, débese guardar a roupa con luvas nunha bolsa de papel e cada prenda por separado. Contacto físico hai máis de 15 días, non é necesario acudir ao hospital salvo que se presenten lesións. O parte de lesións. O parte de lesións é un documento médico-legal de comunicación obrigatoria ao xuíz ou xuíza de garda competente fronte a calquera lesión que pudera ser constitutiva de falta ou delito. É un documento obrigatorio. Realízase con independencia da que a persoa agredida denuncie ou non. Pódense denunciar os feitos nun xulgado de garda, no cuartel da Garda Civil ou na comisaría da Policía Nacional. Non é imprescindible que se faga de xeito inmediato, pero debemos ser conscientes de que canto máis tempo transcorra, dificultase máis a obtención de probas. O tratamento. As persoas adultas con posibilidade de quedar embarazadas daráselles un tratamento anticonceptivo de emerxencia. No caso de xa tomar un método anticonceptivo, non será necesaria a profilaxe, que é o conxunto de medidas que se poden tomar para previr unha enfermidade ou problema de saúde, neste caso, enfermidades de transmisión sexual. A persoa agredida será informada da maior efectividade do dispositivo intrauterino, o DIU, con respecto aos métodos disponibles por vía oral. Neste contexto, a inserción do DIU non está exenta de riscos, por iso depende das circunstancias individuais. E en cada caso valoraránse as opcións anticonceptivas de urxencia disponibles.